responsables de toda a empresa, de todos os traballadores que hoxe están aquí para acompañarnos nesta visita. Como ben sabemos, isto era unha das obras básicas para todo o que podría ser o asociacionismo da Guarda, na cal o diverso tecido asociativo necesitaba uns novos espacios para telos máis rehabilitados, para de alguma maneira ter maiores sinergias entre eles, e esta obra, financiada na súa totalidade pola Deputación de Pontevedra, vai a darnos unha cobertura estupenda e fantástica para dar cobertura a estas necesidades tan básicas e tan apremiantes que todo o municipio da Guarda temos. Expresar as nosas tamén, as grazas por acompañarnos e tamén por a súa pronta disponibilidade, e así tamén felicitar, como non podría ser menos, a toda a empresa que está realizando obras e como os directores técnicos, porque consideramos que eles foron unha aposta sinceira e significativa para que esta obra da que todos os guardeses e guardesas dentro de poucos meses podamos disfrutar sexa un referente en toda a comarca do Baixo Miño. Pois comezar saudando ao alcalde da Guardia, compañeiro deputado, aos concelleiros do equipo de goberno, dirección de empresa, dirección de obra, que sempre baixo esa responsabilidade que se vos atribúe para chegar a bo porto na execución dun proxecto destas características, empresa, bueno, ademais presentes, insisto, moi bons días a todos e a todas. E non fai moito tempo estábamos asinando o alcalde e máis eu o convenio que daba o pistoletazo de saída para poder executar este proxecto. E non fai moito tempo, e hoxe estamos aquí nunha visita de obra onde é unha mostra do que vimos facendo na Deputación, que é cumprir os nosos compromisos, cumprir a palabra. Cumprimos cando se executa unha obra que asinamos, cumprimos cando colaboramos e habilitamos fórmulas de colaboración co Concello da Guarda para executar un proxecto destas características e cumprimos cando o que facemos é proporcionarlle a veciñanza da Guarda servicios, instalacións que van a atender necesidades, pero das denominadas primeiras. E claro, isto, para chegar a este punto, pois hai un verdadeiro artífice, hai unha persona que é responsable de estar, insisto, aquí, visitando esta obra, o alcalde. O cal, pois eu teño que darlle os parabéns polo traballo que está a realizar na Guarda, pero tamén na parte correspondente á provincia, porque el ten responsabilidades no ámbito da provincia, especialmente todo o que ten que ver con cooperación transfronteiriza, que lle está a dar un vuelco en canto a infinidade de proxectos que son útiles para o país veciño, pero sobre todo para este outro lado da raia. El, pues, dando mostras todos os días do seu altísimo grado de profesionalidade, ese rigor, ese carácter que moitas veces necesitamos, porque tes fronte ou afrontas cuestións moi complexas e que el o fai moito máis fácil. Por iso, que xa digo, che quero dar aquí as grazas, alcalde, públicamente. En esa colaboración, Diputación, Concello, pois vais a poñer a disposición da veciñanza da Guarda cando se remate esta obra, que teño que decir que vai ben segundo os prazos, desde o momento en que no proxecto se contemplaba un prazo de execución de 12 meses e se chegará en setembro, pois a disposición un espazo moi necesario, moi demandado, porque xa viña de ter esos usos, principalmente de asociacións, e lóxicamente lle vai a reportar a eses usuarios maior confortabilidade, maior sustentabilidade, maior accesibilidade por todo o que se contempla aquí. Actuacións de alto calado en canto a eficiencia enerxética, colocación de ascensores. Isto é unha obra financiada ao 100% pola Diputación, en base a un proxecto que foi beneficiario do PON 2030 e logo, pois, que o alcalde, con moi bo criterio todo o seu equipo, decidiron poñer a cuantía do máis provincia e chegar así ata 1 millón de euros, que é o que está orzamentado este proxecto. Por lo tanto, xa digo, isto non remata aquí, porque estamos comenzando o ano 2025 e o Concello da Guarda xa de entrada pode chegar a dispoñer de máis de 1,5 millón de euros para seguir afrontando todas as necesidades, todos os proxectos que ten claro definido o alcalde. Tamén é certo como nas casas,
todo ao mesmo tempo nos dá chegar, pero cunha folla de ruta que vai permitir que a Guarda e os veciños e veciñas sexan beneficiados de proxectos necesarios e transformadores. Así que reiterar o meu agradecemento, dar os meus parabéns porque tiña ganas de estar aquí. Eu, cando era delegado da Xunta, estivera no da Galiña na escola infantil, vendo a posta xa a disposición, a primeira vez que viñan alumnos, e agora pois ter a posibilidade como presidente da Diputación estar no seguinte bloque vendo e coñecendo este espacio, un espacio e un modelo que hai noutros lugares, principalmente reservados a poboacións de moita máis poboación que a Guarda. Me estou referindo, por exemplo, á cidade de Pontevedra, pois que é a capital da provincia, fai que tamén sitúe a Guarda aí nun nivel top en canto ao compromiso co tecido asociativo que vía que aí contaba que era 15 ao mes de todos os ámbitos, pois tamén vayan para eles os meus parabéns e pedir paciencia, porque cando un está vendo unha obra sabe que vai ser un espacio para poder utilizar, sempre queren dispoñer máis axiña posible, e as obras pois levan o tempo, pero a espera vai a merecer a pena. Así que, máis nada, moi bons días a todos.